días a todas e todos. Estamos hoxe aquí para unha nova sesión técnica na que contamos con unha persoa da casa, pero de outra dirección xeral, que ademais acaba de chegar á subdirección, así que lle damos a benvida, e a subdirectora xeral de Reforma Sanitaria, Ana Isabel Turnes Paredes. Como facemos sempre que traemos a xente de fora da dirección xeral, vou facer unha pequena reseña da formación e experiencia que ten a doctora Turnes. É licenciada en Medicina pola Universidade de Santiago de Compostela, especialista en Medicina Familiar e Comunitaria, polo tanto sabe moi ben do que estamos a falar, máster de Xestión Sanitaria e Hospitalaria por lo IFE Business School. Como experiencia, ha sido titular da Plaza de Médico de Familia en o PAC de Santiago, ha sido subdirectora de Atención Primaria na área sanitaria de Santiago de Compostela e Barbanza, directora responsable de equipo no Instituto Catalá de Salud e exerceu como médico de familia no Servei Catalá de Salud, así que trae tamén experiencias de outras comunidades autónomas. Cando queras, Ana, comenzamos a sesión. Bueno, moitas gracias. Gracias por invitarnos, poder explicar un pouquiño sobre a atención comunitaria. Pido disculpas porque a presentación a teño en castellano e a tendencia é que me marche ao castellano, pero... Non importa, somos bilingües. Somos bilingües, exacto. Bueno, pois vamos a falar da atención comunitaria. Que é a atención comunitaria? A atención comunitaria é un conxunto de actividades que se inician desde a atención primaria para a comunidade, vale? Para a nosa población no seu entorno real, tanto tendo en conta as súas características e as súas prioridades específicas dese lugar e dese momento. E temos que traballar en coordinación cos recursos e cos dispositivos que haxa nese entorno. Para que? Para conseguir facer promoción da salud, vale? Estas tres palabras son importantes. Comunidade, coordinados e salud, vale? Temos aí as mans todas apoiando a mesma rama do árbore porque queremos sacala adiante, vale? Nos nosos centros de salud temos moitos profesionales de diferentes categorías, pero temos dúas especialidades que son Medicina Familiar e Comunitaria e Enfermería Familiar e Comunitaria. É esta segunda pata, a comunitaria, a que ahora queremos impulsar. Vale, levamos moitos anos, máis de 40, facendo atención nos centros de salud á enfermedade, aos nosos pacientes, traballando de forma reactiva as súas demandas agudas, as súas demandas crónicas, e agora queremos cambiar un pouco o paradigma que temos. Temos que traballar con eles sobre a súa salud para conseguir, axudándonos nos recursos que haxa, para conseguir que non cheguemos a esta situación que temos agora da salud. Pero en Galicia non partimos de cero, por suerte. Temos a Estrategia Galega de Saúde Comunitaria en Atención Primaria 23-27. Digo por suerte, pero en realidad o que tiña que decir é gracias ao esforzo laborioso de moitos profesionales que colaboraron para facer esta estrategia. Como naceu a estrategia? Pois naceu para impulsar, fortalecer e consolidar a orientación comunitaria da nosa atención primaria e naceu, en primeiro lugar, gracias á colaboración e á coordinación das tres direccións desta Consellería, da de Salud Pública, da de Planificación e Reforma e da Asistencia Sanitaria. E despois, pois, gracias ao traballo segundo de moitos profesionales que colaboraron para elaborala. Bueno, como todas as estrategias, un grupo redactor, un grupo consultor, un grupo revisor, xuntáronse profesionales de diferentes categorías, fixéronse entrevistas, fixéronse dapos, diseñáronse cuestionarios para facer un análisis da situación. Cuestionarios que evidenciaron, e aí o vedes que está todo en roxo, que era verdad que tiñamos unha falta de desarrollo desa pata comunitaria. Tamén evidenciaron nas respostas de que eran propostas consensuadas e aceptadas polos profesionais, de eso sale todo en verde. Vale? E así foi como naceu a nosa Estrategia Galega de Saúde Comunitaria. É un documento que está ao alcance de calquera que poda ler, vale? Para eso, reforzar a nosa orientación comunitaria.
A atención comunitaria ten 3 niveles. Podemos traballar a nivel 1, que é o nivel individual e familiar, que é o que xa se levaba facendo moitos anos nas nosas consultas. Sempre que viña un paciente, lles dábamos unha recomendación, son uns cambios de vida, que típico diabético, debut diabético, que lle explicas como ten que facer ahora a alimentación, que actividade física, tal, que non só actúa en el, pois ao mellor no seu entorno familiar tamén facía cambios. Ese é o nivel 1. Despois tamén tiñamos o nivel 2, que xa tamén se traballaba, que desde os centros de salud, pois algúns compañeiros formaban charlas, actividades dentro do centro de salud, pois para ese grupo dunha patoloxía. Charlas aos diabéticos, charlas da menopausia, pero isto facíase dentro do centro de salud, e xa se facía tamén, e seguirase neste nivel. E temos o nivel 3, que é o comunitario, que é aquel que xa sale do centro de salud, aquel que usa os recursos que asa na zona e que se relaciona con outros sectores, vale? Isto é as 3 características claves desta atención comunitaria. Permeabilidade, salir das paredes dos centros de salud, coordinación con salud pública, coordinación con outros servicios e intersectorialidade, é dicir, con outros sectores, educación, concellos. A nos gustanos moito ese diagrama donde explica que dende o equipo básico de atención primaria, xunto cos diferentes categorías profesionales que ahora temos nos centros de primaria, os farmacéuticos, os traballadores sociales, os odontólogos, os matronas, fisioterapeutas, apoiándonos na Rede Galega de Promoción de Saúde, que nos aporta documentación, información sobre a zona e nos axuda a regular ou a facer estas actividades e, como decía, usando tamén o que teñamos no entorno. A veces son farmacias comunitarias, colectivos de deporte, asociacións deportivas, os ayuntamientos, cousas sociales, os colectivos de educación, por suposto, e iso é traballar todos no entorno e co entorno. Eso é diferente según estamos en que zona estemos. Non é o mesmo a facer actividade comunitaria nunha zona de costa que ten xente xoven, multicultural, que viven do mar, pois as actividades son de unha maneira que no interior de Lugo, que teñen menos variabilidade demográfica, que non hai tanta diversidade de culturas, que traballan no campo, pois nós temos que adaptar a esa comunidade onde estemos traballando. Adaptarse ao entorno. Bueno, a estrategia ten 4 líneas, non me vou a parar a explicalas nin os obxectivos nin as accións, pero bueno, está elaborada con bastante profundidade. Vamos a explicar que, por exemplo, no obxectivo A, que era a estrutura organizativa, reforzarla, pois estamos crecendo en número de profesionais de referencia, cada día temos máis, depois o explicaremos en resultados. En herramientas e recursos falaremos despois do repositorio digital que temos, que é un banco de contidos digitais que está sendo un éxito, unha ferramenta estrella, formación, flexibilidade nas asendas de traballo, desarrollar os 3 niveles de orientación, apoiámonos moito nos planos locais de salud, que tamén o explicarei despois, e a pata que nos queda aínda por empezar e traballar vai un pouco máis lenta, porque hasta ahora non era tan conocido, é traballar nas investigacións, en publicacións sobre atención comunitaria. Pero vamos para allá. Resultados do que levamos feito hasta ahora. Pois vedes que imos crecendo, cada ano subimos un poquinho máis en actividades, neste momento levamos máis de 180.000 actividades comunitarias registradas e temos a máis de 140 profesionales de referentes tanto nos servicios como nas áreas sanitarias. E seguimos. Aquí poño un exemplos de actividades comunitarias que se levan facendo. Algunhas tuveron moito éxito e, ademais, algunhas hasta levaron premios. Titulábase Matilda en el cole, que eran compañeiras dun centro de salud que foron a uns coles de infantil, a nenos de 3, 4 e 5 anos, para falar de primeiros auxilios, pero o seu formato. Divertido, sin o sistema normal, adaptándose ao entorno. Este outro tamén tuvo moitísimo éxito, que foi o de Coñece o teu centro de saúde, onde traían os escolares
a visitar o centro, a coñecelo non desde o punto de vista de cando están malos e enfermos, sino a tocar as paredes, tocar os instrumentos, perder ese medo e saberse manexar tamén dentro dos centros de salud. Foi unha actividade moi ben levada. Outras actividades que se levan facendo pois son con xente para facer actividade física, o xogo de globos, andainas, salidas á rúa e bueno, vou mencionar o banco de contenidos, o Xare. Que é isto? É un repositorio digital que agora explicaremos como funciona e permite aos profesionales usar eso que temos aí colgado, pois de alguna maneira evita o engorro de ter que traballar, ter que preparar publicacións ou xa as temos colgadas moitas. Cando un o prepara, pois xa o colga aí e rechazar. Sí. Sí. E tal. É unha ferramenta que vai evolucionando, foi evolucionando según fomos mellorándola, mellorando a técnica. En principio eran vídeos que se colgaban na nosa intranet, vale? Pero despois, gracias á inestimable axuda de ACIS, vale? Que nos deixou, nos enseñou como facelo, colgouse aí no perfil, mi perfil de ACIS, entras a través desa icona Xare, vale? E a partir de aí entramos a unha plataforma de playlist, vale? Donde de banco de contidos de cada especialidade, de cada categoría profesional, onde ti como podes entrar a túa categoría. É unha plataforma moi parecida a que temos nas nosas casas na televisión. Non llevamos a poñer o nombre, pero todos sabemos a que nos referimos. Entonces, temos o banco de contidos que, xa digo, tú accedes ao teu especialidade ou categoría profesional. Sempre poñemos en todas, por exemplo, vamos a poñer a de nutricionistas, por exemplo, vale? En todas hai unha playlist que é das instruccións de como elaborar esos documentos, vale? A normativa, un pouco como tes que documentala, como tes que poñela, para que, digamos, sexa útil para que a usen outras compañeiros de calquera outro servicio. Os de Burela poden usar o que colgou o de Salvaterra de Miño. E aí temos, por exemplo, ves, pois, o de nutricionista, e depois hai colgadas varias presentacións que se poden usar. Bueno, tamén quería nombrar os plans locales de salud, que tamén é unha ferramenta de planificación que levamos traballando moito nesta consellería e que está desarrollándose. Creemos que no 2026 atendremos o 100% de servicios con unha plan local de salud. Este plan local de salud engránase completamente con coa nosa actividade comunitaria, porque o plan local de salud fai unha foto finis do que é o entorno dese servicio. Explícanos que tipo de población temos, que demografía hai, a que se dedican, en que traballan, que tipo de ocio, que enfermedades hai, e de alguna maneira eso permítenos adaptar as actividades comunitarias a ese entorno, o que levo dicindo casi todo o rato, adaptarnos ao entorno e traballar con eles. Eso é o que é a actividade comunitaria, como vos de tempo. Moi ben, a verdade é que asustouse moitísima para ser a primeira vez. Moitas gracias, Ana, por facernos entender como se está a modificar a atención primaria en Galicia, e creo que ademais con unha orientación que vai ser exitosa, porque esa que ten que ser. Que ten que ser, porque a outra xa levamos traballando moito. Levamos traballando moito, e agora que xa aprendimos que é o que non hai que facer, empezamos a facer de outro xeito. Moi ben, pois me queda nada máis anunciar que para o próximo martes teremos a sesión técnica de avaliación do radón nas masas de auga subterránea en Galicia, que será a cargo de Paula Sánchez García, que é unha técnica do Servicio de Saúde Ambiental de la Dirección Xeral de Saúde Pública. Nada máis, bos días e moitas gracias. Salud.